A protesta convocada por Unións Agrarias e Unión de Pequenos Agricultores desprazou hoxe a centos de gandeiros galegos a Madrid para reivindicar melloras na nova política agraria común. A convocatoria fronte ao Ministerio de Agricultura ten como motivo o agravio comparativo no reparto da PAC, no que Galicia e os agricultores da comarca sairían novamente desfavorecidos, tal e como explicaba hoxe o representante deste sindicato na Feira do Gando de Chantada, onde acudiron moitos gandeiros e tratantes da zona sur. Hai unha cifra xa que é escandalosa. Este momento o reparto europeo para España corresponde casi 5.000 millóns de euros e para Galicia solo 150, máis ou menos. Eso, solo co peso específico do sector lácteo, que representa un tercio do sector lácteo español, esa cifra non encaixa. Neste momento o modelo que adopta o Ministerio é un modelo que sigue primando as bases territoriales amplias ao marxen da producción, ao marxen da riqueza que se cree con esas hectáreas. E nos abogamos, a Unións Agrarias aboga por un sistema máis parecido ao francés, donde se valora a producción, o sea, o que de verdadeiramente sexa agricultor ou gandeiro. Fronte a isto, o sindicato Unións Agrarias achega unha serie de propostas tanto ao goberno autonómico como estatal, encargados de negociar na Comunidade Europea. Nos propoñemos, por exemplo, que se valoren as 30 primeiras hectáreas nun réximen específico, o sea, máis valoradas que as seguintes hectáreas de producción ou de propiedade. Por que 30? Porque, bueno, consideramos que é a media de producción que temos en Galicia. A conselleira ten demasiado seguidismo de partido e quizá debería estar máis cos intereses dos gandeiros e dos labregos e non co do seu propio partido con Arias Cañete. Galicia recibiría unha porcentaxe menor da subvención da PAC debido ao criterio de reparto por hectáreas. Dos 46.000 millóns que se repartirán en España, nos agricultores e gandeiros galegos tan só recaerá o 2,7%. Como agora se vai tomar a nivel europeo, e en principio do 2014-2020, e logo posteriormente se igualarán en función de hectáreas, se igualará para toda Europa as prestacións, pois se collemos hectáreas nos vamos salir marxinados. Xosé Randolfe, secretario comarcal de Unións Agrarias, fala de levar a cabo unha modulación á hora de conceder estas axudas. Que nadie perciba máis de 60.000 euros de subvención, porque nos parece que non se pode crear con ese tipo de subvencións que van encaminhadas a protexer a producción e o asentamento no rural, que se protexan como se estaban protexendo hasta ahora, pois as grandes terratenientes, ou incluso, como hasta fai pouco se cobraba, aeropuertos, campos de gol, xardís, etc. Dende o sector, alúdese tamén a que esta PAC premia a agricultura en detrimento da gandeiría e encamíñase a subvencionar o cultivo de cereal e as grandes superficies. Todo ten factores correctivos, e a conselleira neste momento debía facer valer o peso específico do sector gandeiro en Galicia para que se meta unha corrección sobre esa distribución.